Castelao cobra protagonismo político ata resultar un imprescindible na loita polo Estatuto de Autonomía do 36. É un momento álxido de propaganda. Arrancan os mítings polo país. Un deles vai ser aquí, na Casona de Lemos, en Chantada. Un inmenso xentío ocupaba a praza. Entre os asistentes, Fernández Souto, Ramón Piñeiro, Gómez Aller e o deputado a Cortes, Alfonso Rodríguez Castelao. Houbo mítins ao longo de todo o país. Na provincia de Lugo tiveron lugar varios actos nos días previos á votación. As rúas estaban adornadas de cartéis e pinturas no pavimento a prol do Estatuto. Imaxinades a emoción que tiveron que vivir nese momento. En febreiro de 1936, tras as eleccións ao Estado español que gaña a Fronte Popular, relánzase a campaña en favor do Estatuto de Autonomía. Castelao, nestas eleccións de febreiro do 36, é o máis votado por a provincia de Pontevedra, con 104.436 votos. O obxectivo inmediato, é dicir, o compromiso que tiñades era sacar adiante o Estatuto, entón xa se poñen inmediatamente mans á obra para sacar adiante o Estatuto. Ábrese unha etapa de esperanza, había a idea de que Galiza podía perder unha oportunidade histórica por non saber estar políticamente á altura das circunstancias. Por fin están tocando coas mans o seu soño, non? de anos, que era a aprobación da autonomía. En maio do 36, comeza a campaña do Estatuto na que Castelao se involucra en corpo e alma percorrendo todos os recantos de Galicia. E comezan unha forte campaña, non só eles, senón apoiados polos progresistas. Foi intensísima por toda Galiza e usando todos os medios de comunicación posibles, os máis modernos daquela, como podían ser, por exemplo, a radio ou as avionetas. Na provincia de Lugo, nestes momentos, o Partido Galeguista ten unha grande implantación. Quizáis sexa a provincia que ten unha máis regular distribución dos grupos. Hai na Praza Maior de Lugo unha fotografía rodeada onde se ve público en grande cantidade, onde quen está discurseando, ou quen é un dos elementos principais do mitin, é Alexandre Bóveda. Na cidade de Lugo se desenvolveu un grande mitin onde participaron cadros como Lois Peñanovo, Alexandre Bóveda, Fernández Oxea, Benchosei, entre outros. Hai unha campaña moi intensa de mítins, o Partido Galeguista se emborca nesa campaña e na provincia de Lugo destacan sobre todo un mitin que se produce na propia cidade de Lugo, na capital, e en Chantada. Castelao participa do mitin que o grupo do Partido Galeguista de Chantada organiza a cabalo entre o 31 de maio e 1 de xuño. De carácter multitudinario. Refírense a él os órganos do partido de expresión como un dos mítins máis importantes da provincia de Lugo. Chantada era un centro, era corazón de Galicia e un centro agrario moi importante, moi rica terra. Ali se fai un mitin o 1 de xuño de 1936. O secretario do Partido Galeguista en Chantada, Leonardo Fernández Souto, será quen realice a introducción á figura de Castelao naquel mitin chantadino que aínda ata hai poucos anos lembraban algunhas xentes daquelas terras, do Val de Lemos e das terras de Chantada. Son tan grandes a veces, hai tanta expectación no mundo rural, en vilas medias ou pequenas,
tanta expectación como nas propias cidades. Foi tan multitudinario que as xentes que ali acudiron non puideron na súa totalidade escoitar ao propio Castelao. As xentes que estaban atrás no mitin parece todo indicar que solicitaron que Castelao unha e outra vez repetira aquela súa intervención, procurando estas xentes achegarse á dianteira para escoitar o que Castelao ali fora a falar. O plebiscito do Estatuto de Autonomía aprobase por maioría abrumadora en 28 de xuño do ano 36. Segundo os datos oficiais, arredor de 1.100.000 persoas votan no plebiscito e máis de 900.000 persoas votan a favor do Estatuto de Autonomía de Galiza. E o trámite seguinte que había que facer con ese texto estatutario era leválo a presentalo ás Cortes para o seu exame nas Cortes e ao Presidente da República. E o 16 de xullo, en Madrid, Castelao e outros representantes políticos galegos están facendo entrega dos resultados da votación ao Presidente da República e ao Presidente das Cortes, e axiña, día 17, día 18, xa se desatou o inicio da barbarie da Guerra Civil Española. É dicir, que Castelao salva a súa vida porque no momento do golpe de Estado está en Madrid exercendo tarefas políticas de deputado. Outros galeguistas, como o caso nomeadamente de Ángel Casal, que tiveron un mal acordo de volver a Galicia, pois foron asesinados. Castelao tiña o presentimento de que había unha serie de elementos reaccionarios que estaban intrigando dentro da República e que podía pasar o peor en calquera momento. Non lle impediu ter a valentía de que todo o proceso do Estatuto se cumprise de cabo a rabo. Pero había una ilusión de avance progresista para crear una sociedade democrática baseada na liberdade, na igualdade, na fraternidade. Esa ilusión existía. Aquí, neste palco da música de Lugo, viviuse un dos grandes actos da provincia organizados polos galeguistas a prol do sí no plebiscito de 1936. Castelao, o que tanto lle debemos, será un dos que lle entregan o estatuto ao presidente das Cortes Españolas, e 15 de xullo do 36. 3 días despois estoura a guerra. O estatuto acaba aprobándose no exilio en 1945. Grazas a este traballo, a eses momentos e estas loitas levadas a cabo polo galeguismo, hoxe podemos desfrutar de moitos dos nosos dereitos. E Lugo e Castelao tiveron moito que ver niso. Recordémolo.